Esta mañán lles falar dun caso que moi probablemente vostede tamén o teña moi presente ou o sufre en primeira persoa. Pero imos falar dun establecemento, un restaurante recomendado pola guía Michelin, que non ten suficiente electricidade. O temos aquí na comarca de Santiago, na parroquia amiense, na parroquia de Trasmonte, no concello de Ames. A de Totó padece problemas por falta de potencia eléctrica dende que abriu este asador no ano 2018. Xa son 8 anos cun problema que mesmo se abre a posibilidade de trasladarse de lugar. Non fai moito falamos con José Antonio Caamaño por este novo recoñecemento de Michelin e de novo, agora que o temos aquí nos estudios de Onda Cero, o felicitamos de novo. Querido José Antonio, benvido a Onda Cero. Moitísimas gracias. E moitísimas felicidades por este novo recoñecemento Michelin. Bueno, a verdade que sí que estamos contentos. Xa que as cousas estánse facendo ben, entonces, bueno. O que sí que nos está facendo ben é por parte das compañías eléctricas de suministrar un correcto produto eléctrico, porque dende fai 8 anos que o que está pasando no teu restaurante? Pois o que pasa son caídas de tensións constantes. Entonces, eso fainos moito daño en moitos frentes, sobre todo no rendemento das máquinas, porque calquer máquina con un pouco de consumo resíntese moitísimo, como son os extractores, as freidoras, aire acondicionado, que xa houve que cambialo enteiro, e ao mesmo tempo, claro, ao haber baixadas de tensión, as máquinas teñen un sobreesfuerzo para compensar esa baixada de tensión, que se reflexa pois nun consumo máis elevado, polo tanto, tamén se ve reflexado na factura da luz de cada mes. Hai ali un pequeno transformador a uns 900 metros, non? Que sí. onde se xenera a electricidade para a parroquia. Sí, para a aldea de Reino, sí. Que onde está o teu restaurante. Ajá, sí. Pero o que suministra non dá potencia como para manter Claro. as máquinas do teu asador. Claro, a ver, precisamente o asador está na última casa da aldea. Entón, sobre todo fines de semana, que cando nós estamos traballando a tope, suele haber máis xente nas casas, na aldea, entonces tamén sube o consumo nas casas, a nós, cando nos pasan estas cousas, non? Por poñerche un exemplo, nós temos unha persona que ten uns aparatos, uns medidores, que se enganchan no cuadro eléctrico noso. Entonces, este analizador funciona 24 horas ao día, vale? Ahora estuvémolo posto 10 días, que son o marxen que se ten que ter para facer un estudio completo. Deses 10 días estuvemos 5 pechados por vacacións. O sea, 5 funcionando e 5 pechados. E nos 10 días registrou 385 caídas de tensión. 385 caídas de tensión. 385 en 10 días, 5 dos cales estuvemos pechados. O sea que, aínda estando pechados, a tensión sigue a baixa. Entón, claro, isto non hai quen o soporte. Dende Naturgy aseguran que a distribución eléctrica fixe un reforzo da rede de distribución de baixa tensión na zona, ampliando a capacidade o que din eles, non? Sí, eles cambiaron un cable, puseron un cable máis gordo, e puseron un estabilizador de tensión ali encima do cuadro da miña casa. O estabilizador de tensión que fai? Precisamente eso, estabilizar a tensión. Se a tensión chega baixa a ese aparato, estabiliza má baixa, o sea, non é tirar os cartos completamente. A única solución que hai é cambiar o transformador. É o que che quería preguntar, cal sería a solución máis a caída? Cambiar o transformador de sitio. Poñer un transformador máis cerca ou poñer un transformador máis grande que dé potencia suficiente. Senón, non fan nada.
Estamos falando do Concello de Ames, da Ujú. aldea da parroquia de Trasmonte, Ujú. no Reino. Isto, insisto, pertence ao Concello de Ames. Sí. Entendo que esta situación é coñecedora por parte do Concello. Sí, sí, tamén, sí. Sí, sí. Estamos falando dun restaurante Michelin, recoñecido por Sí, bueno, Michelin. pero parece que non importa moito. Da igual que sea Michelin que sea Pirelli. Da igual. O tema é que, claro, eles tampouco, supoño que non terán tampouco moito marxen de maniobra pa conseguilo, para poder facer nada. E entonces, bueno, pois eu sei que por parte do concellal de obras, que ten moi boa voluntad, houbo acercamento a Naturgy, para que miraran o tema, pero Naturgy son conocedores do que pasa e, vamos, que lle dá absolutamente igual. Porque, Totó, haberá xente, ointes que nos estén a escoitar e dirán, bueno, estamos falando dun restaurante recoñecido por Michelin, Sí. o único de todo o Concello. Sí. En fin, a ver, que todos os negocios, todos os Sí, comercios... sí, da igual que este reconocido, En que fin, non, quero pero decir, bueno, si pero isto que un lle plus, pasa a outro pero que un calquera, plus, é dicir, pero si isto lle pasa a calquera outro, pois eu creo que tamén había que claro, botarlle unha man, non só por Michelin ni nada. enti- Hai que ter unha cousa en conta. No ano 2021, Industria, a Xunta de Galicia, dounos a razón e notificoulle a Naturgy, a UFD, vaya, notificoulle que tiñan que solucionar o tema porque efectivamente víase o problema. xa pasaron 5 anos. Sí, sí, pero non fixeron absolutamente nada. Eles o único que fan é corta e pega. Eles, despois de todas as reclamacións que se lle fixeron a posteriori, eles o que alegan é que os seus analizadores reflexan que non hai sobretensión, pero é que nadie protesta pola sobretensión, protestamos pola subtensión. O sea, é un corta e pega. Eles tiran para diante e dalle igual, porque como son o único que protesta, pues dá igual. Estamos falando de 20.000 euros en pérdidas en aparatos eléctricos. Sí, que sigue sumando porque xa teño que volver a cambiar cousas, porque cada día se rompe algo. Requerimento dende fai 5 anos a empresa suministradora para que arranxe o problema e segue sen facer nada. Sí, nada. Eles van facendo cousas que non valen para nada. Mira, outro dato, de vez en cando chamamos a averías de OFD, entonces mandan a Montelnor, que é unha subcontrata que teñen para este tipo de cousas. Montelnor chegan ali, acceden ao cuadro e alucinan, porque ao millor ven que están entrando 180 voltios, veno e dincho a ti, di, joder, pero que isto está mal, dis, claro. Entonces eles fan un informe dicindo que efectivamente hai baixas de tensión e tal. Que pasa? Que estes informes son internos deles e a Naturgy, ao cal ti non tes acceso. Entonces, pois seguimos na mesma. Co cal, Totó, a partir de agora, bueno, pues, as reclamacións están feitas, Sí. todos os procedementos reclamando que se solucione este problema están feitos, pero non descartas a posibilidade de marchar para outro lado. Claro, é que, a ver, agora estamos con temas legais, de abogados e todo isto, pero é que isto, claro, vai para larguísimo. Entonces, con todo o dolor da miña alma, pois estamos plantexándonos o ter que cambiar de sitio. Que pasa? Que se cambias de sitio, tes que volver a empezar outra vez. A pesar de que teñas un nome, que teñas pois unha trayectoria así, prestigio, bueno, claro. por decirlo de alguna maneira, non tes unha trayectoria, bueno, se vas para outro lado, bueno, pois levas un camiño andado, pero hai que volver a empezar outra vez. E ademais, a mención Michelin é do establecemento. Claro. Perdoa, quero decir que se cambias de sitio perdes a mención. Claro. E se pode solucionar de outro xeito. É dicir, que solucione a empresa suministradora pois esta situación que se está vivindo. É dicir, sí, é que é tan sencillo como eso. Claro, pero ten tanto custe. Hombre, eu non o sei,
pero está claro que a eles non lle importa que a min me este pasando senón só tiña solucionado, sabes? O sea, eu creo que ahora un pouco con estos golpes na mesa que estamos dando, de decir, bueno, a ver, señores, xa está ben, non? Por favor, facédenos un pouquiño de caso. Pero, a ver. Bueno, pues a ver se a empresa suministradora Naturgy pues recibe pues estes mensaxes. Tamén a ver se o Concello de Ames tamén fai un pouquiño, en fin, pon en coñecemento da empresa da importancia da naturaleza que ten este problema para un establecemento recoñecido por Michelin, o único que hai no Concello de Ames, e sobre todo despois de 8 anos, con esa recomendación, ou esa, máis que recomendación, esa chamada de atención da Xunta, verdade? Sí. A empresa fai 5 anos, Sí. que habería si tomar en consideración, que tampouco creo que sexa un coste moi desproporcionado para a empresa eléctrica, pero bueno. No, sobre todo porque teríannos contentos a todos. Sabes que pasa? Que nas outras casas, nas casas particulares, non o notan tanto, porque non teñen eses consumos Claro, que eses teñen. aparatos. Claro. Claro. Pero eles para cobrarme a min a factura están todos os meses, Sí, porque ti todos os meses pagando, Pois- claro, pois non- religiosamente. Pois non pagues, verás o que che pasa. Pero estás pagando por algo que non, Claro, que, en fin, estou que é un eu desastre. estou pagando Claro. por algo que, o sea, estou pagando por un contrato que teño que non se está cumplindo por parte deles. Ademais, hai outra cousa. Cando hai esas baixadas de tensión, as máquinas teñen que facer un sobreesforzo para repoñerse desas baixadas de tensión. E que pasa aí? Aí pasa que aumenta o consumo e aumenta a factura. E pasa tamén que moitas veces incluso te pasas da potencia contratada. Pero non é que te pases ti da potencia contratada, é que pasa polo sobreesforzo das aí máquinas. Aí va, claro. Entonces é a pescadilla que se morde a cola, porque eles tamén moitas veces din, oiga, pero usted, é que claro, usted ten máis potencia, usa máis potencia da contratada. Di, non señora, a miña potencia contratada chégame perfectamente se todo funciona como ten que funcionar. Pois ese é unha boa clave. Claro, a min funcionaríame, vamos, estupendamente. Que pasa? Que se ustedes non cumplen, non me chega, pois claro, as máquinas teñen que elas mismas compensar, e a compensación tradúcese máis facturación e rotura das máquinas, obviamente. Pois isto que está pasando no asador de Totó Camaño, na parroquia amiense de Trasmonte, premiado unha vez máis pola guía Michelin, é que, bueno, pois esta é a realidade que temos, e que agradezo moitísimo a José Antonio Camaño, a Totó, que nos lo trouxera aquí a Radio Onda Cero. O gallá, que se vai solucionar este problema, Totó, e cando sexa así, que estou convencido se vai solucionar, ven, por favor, por aquí non lo contas. Vindes vos ali e facemos un asao, como Dios manda. Pois- Invito-vos a un asao. Pois feito, ali nos verás, sen dúbida alguna. Moitísimas gracias a vos por No, de verdade, que se solucione, porque botarme unha man a ver se podemos tirar para diante, porque son xa moitos anos, é moito esforzo, é moito que nos temos que aplicar para manternos aí, e isto está podendo con nós. Pois, Totó, estou convencido de que se ten que chegar a unha solución, a pronta solución, para que, bueno, pois, o sentidiño tan galego, pois neste caso tamén se aplique ao asador de Totó. Totó Camaño, moitísimas gracias. Moitísimas gracias a vos, un placer. Igualmente.